Come bizcacho, Braña, come bizcacho. Quiero guardarlo. Carlos, hazte levantar de ahí pintando. A ver, eu non sei se todos fostes ou non. Aí por a sacristía podes pasar a outra parte do claustro, o patio interior que hai. Entonces, os que tiñades ganas, tedes moi cansados, e virades e entrades por a sacristía e ides ver o patio, o claustro interior. Eu non sei se sabedes que a función do claustro sabedes cal é. Bueno, pois a primeira é dar claridade a zonas do monasterio. Os acordados a ano pasado, cando tomamos o San Martín Pinario, había un claustro que chamaba un claustro das profesiones. Entón, pues, a maneira para facer profesións. Entón, se queredes, normalmente sempre as cousas, todas as cousas máis importantes dos monasterios, pois son os claustros. Sempre suelen ter unha fonte no medio, ou suelen ter alguma cousa así. Para os que están entrando na porta, para os que estades entrando por aquí á esquerda, á miña esquerda, á vosa dereita, pois está a parte do claustro que non vimos e que podedes pasar ver. A miña, sin correr por eles,